Ese lirismo atravesa as súas poéticas, o seu xénero mimado. Orgúllanse das súas visións femininas, non disimulan as súas admiracións e veneracións, tratan de espallalas e contaxialas. Un desfacer o canon que foi compoñendo a vida, un ir sacando as cousas que se foron engadindo ata volver á pureza, e acaba, nel está moi presente a música, como todas a miña obra, acaba con Johann Pachelbel e o seu canon Egica. Ao empezar a viaxe, a vida era un canon de aluvións ao que foron chegando melodías que adaptabas aos ritmos do teu corpo en armonía propia. Arrastradas por chuvias, sentidas no tellado sobre a pel, despenadas nos vidros dunha xanela triste, de tarde inacabada e ás veces no desmigo de abas brancas, baixaban as areas de terse no remanso do teu colo. E viñan de xuntarse ás erosións que transportabas ao son do vento ou as mans que arrancaban do teu corpo arpexos excitantes. Perdidas entre o lodo, ti sabías de areas refulxentes, de cadencias das voces máis queridas que a modo de cantata tecían as palabras riba dos instrumentos. Todo se foi xuntando no teu canon, a transparencia máxica do violín infante, a luminosa escala do clarinete espido, a contida tristeza do contrabaixo en solo e ese piano sempre acompasando o fondo da memoria e dos insomnios. E deixaches que fose a harmonía perfecta que o equilibrio aborrece materiais deslizantes e procura ter sempre asentamento baixo das augas claras. Pero veu o desexo de ir desmontando o canon para escoitar as melodías puras, por máis que ás veces son incomprensibles, e tamén de atopares bebidas nobres na vulgar area que te asalten na noite interminable dun ser sin cronos, soños insumisos. Remontaches o río e atopaches por fin o vals e a rosa para bailar a giga na contradanza do revés do tempo. Moitas grazas. उस सुबह जब मैंने अपनी चादर उठाई तो देखा कि नन्हा सा छेद चादर के are पार मेरी नींद का परिणाम। वह दिन मेरे लिए रेशमी धागों से उलझने का साबित हुआ। अगर नींद से पहले मेरे पास एक खिड़की थी और जिसमें से दिखाई दिए कई नए सपने। दूसरे दिन फिर एक नया छेद और इस बार रेशम का साथ दिया रंगों ने। रात से पहले तैयार था एक दरवाजा। मेरी सुबह छेद तलाशने लगी, जिसमें बुन जाए सूरज और चांद इस आदम ब्रह्मांड के पार, उसके पार अनेक ब्रह्मांडों के, और अंत में एक ऐसा छेद जिसमें से निकल कर मैं समा जाऊं अपरंपार छिल रहे आलोक में, आलोक में। A miña Sara. Aquela mañá cando despertei, vin un buraquiño na miña sábana, resultado de perderme entre soños. Así que me afanei co fío de seda todo o día e para a noite xa cosera unha ventaíña para albiscar uns poucos soños novos. Ao día seguinte espertei con outro burato e esta vez púxenlle ao fío algo de cor. Antes do solpor creara unha portiña. Os meus soños xa podían saír, dar unha volta no canto de quedar a mirar dende unha fiestra. Soños teivados para vagar pola noite toda enteira. Cada mañá veu traer novos buratiños, cada día tafegada con fío e con pintura.